O Concello de Ribeira vén de sacar a licitación a reforma e o acondicionamento da antiga Casa da Cultura de Carreira para convertela nun centro de acollida para persoas en situación de vulnerabilidade. A actuación enmarcada no proxecto Ribeira Atlántica contempla a habilitación de 3 dormitorios, unha zona común, 2 cuartos de baño e ademais unha pequena zona administrativa, xa que se trata dun aloxamento temporal. Ese é un proxecto que iba incluído dentro da EDUSI municipal, un dos obxectivos que teñamos que cumplir, que finalmente, despois de intentar buscar lugares para levála adiante, ao final tuvemos que recurrir á antigua casa do médico de Carreira e nos faltaban fondos que foron postos ca incorporación de remanente ao pleno. En estes momentos pois xa está a licitación, o que vai a ser esa primeira vivenda de acollida con unha cantidad moi cercana aos 200.000 euros, co cual creo que é un servicio máis que vamos a dar e que é un servicio que hasta ahora viñamos solucionando a través de outro tipo de axudas e outro tipo de actuacións, non? Pero, polo tanto, a partir de aí xa directamente cos medios do Concello poderemos atender estas situacións pois un pouco que quedan desatendidas, non? Actuarase tamén sobre a envolvente do inmoble coa instalación dun revestimento tipo SATE, un adosado interior que mellorará notablemente o illamento co consecuente aforro enerxético. O orzamento da reforma ascende a 173.000 euros e o prazo de execución é de 4 meses.